para que nos conte como está a ser esta campaña, sobre todo como foron as últimas victorias. Temos en comunicación telefónica ao técnico do equipo cullerdense. Luis Fraga, que tal? Boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, enhoraboa por todos estes partidos tan bons que están a sacar adiante o conxunto cullerdense. De feito, comentábamos antes a micrófono pechado que xa son 13 victorias as que elevamos esta campaña. A verdade é que este ano o equipo, os xogadores e, lóxicamente, tamén toda a afición sí que está a disfrutar. Sí, a verdade é que por primeira vez en os últimos 4 ou 5 anos pois estamos na posición de privilexio, lexos dos postos de descenso. Isto dai para divertirse, para que se diverta a nosa xente e para ter a tranquilidade suficiente para facer un mellor xogo, non, con respecto a outras temporadas. Bueno, comentábamos antes que, lóxicamente, hai que ser realistas, se quedan aínda 6 partidos por diante, polo tanto, aínda está moi complicado situarse entre eses 4 primeiros clasificados, pero, de momento, as opcións aí están. Sí, o importante de ter a ilusión e a posibilidade de que sexa real, non? E en estes momentos, pois estamos por diante de León e de Salamanca, porque aquí nos centramos un pouco en León, porque nestes momentos estamos empatados con eles, pero Salamanca ten un partido menos todavía por disputar contra Estudiantes de Lugo, e se gañara, pois seríamos 3 os candidatos a esa plaza, non? Entón, ahora quedan todavía enfrentamentos directos, e aí é onde eu creo que vai ser a resolver, non? Esta semana nos xogamos con Siria e Marín con León. En este, si Marín gana León e nos ganamos a Siria, pois colleríamos unha victoria de ventaxe que estaría moi ben de cara a semana seguinte, que vamos a xogar ali, non? Eles tendrían máis presión que a nós, porque han ido toda a tempada, ou polo menos nas últimas xornadas, por diante, e agora vense detrás. Bueno, sería unha situación moi importante. E mentre Salamanca, por outro lado, pois ten partidos cómodos estas 2 xornadas, pero logo se le complicará o calendario, porque tamén ten que xogar con nós todavía, ten que xogar todavía con Oviedo, e ten que visitar a Marín, o sea que vai estar moi competido, e bueno, as posibilidades si son reais, pero tamén é certo que van ser moi difíciles. Bueno, hai que ser realistas, como dicíamos antes, está claro que esta fin de semana, esta xornada número 21, vai a ser clave, o rival complicadísimo, ese equipo que agora mesmo colidera a clasificación, empatado a puntos e a victorias con Marín, o Vázquez Siria de Carballo, tamén partido complicado para o agora, o voso máximo rival, o Reino de León, pero sobre todo a intención é que esta fin de semana que acuda toda a afición e sobre todo tamén contar co apoio das categorías base ali no pabellón municipal de Burgo, e imagino que vai a ser unha festa. Sí, vai ser, esperemos que sexa unha festa, que podamos disfrutar polo menos dun partido moi competido, dun bo partido, non? E que toda a xente que acuda, e sobre todo, como dis, toda a masa social do club, non? Os pais e os nenos pequenos das nosas categorías, pois que echen a grada e que nos animen. É importante ver de darlle importancia, non, a la vida do club. Creo que en torno ao primeiro equipo pois é a mellor maneira. Eso é importante non só agora para ganar, sino de cara ao futuro, non? A estabilidade do club, pois que todos nos sintamos partícipes tamén nas vitorias do primeiro equipo, non? Pois sexa animando, sexa na pista, pois de calquera maneira, pero que se sentan partícipes e que o sentan como seu, non? Como seu club, que se sentan orgullosos do seu club. Creo que a campaña que estamos facendo é para eso, que eu enfoco, pois máis que nada, pois eso, para que o club se sienta máis club, que a xente de dentro se dé conta que hai posibilidades de hacer cosas boas, e que
hai xogadores da casa que están xogando no primeiro equipo e algúns que non chegan nin aos 18 anos, non? Esa me parece a parte máis importante de estar arriba, non? Do éxito do equipo neste ano. Eso quería precisamente comentar, non? Que outro punto positivo desta tempada é que parece que hai futuro porque chegan xogadores das categorías base que de feito agora mesmo xa están colaborando e axudando, sendo parte activa destas victorias. Sí, realmente agora o que temos son 7 xogadores seniors, non? En ese 7 pues está Álvaro Añón como máximo representante da canteira porque empezou a xogar con 10 anos, non? E é o líder do equipo. Despois hai xogadores como Fernando Vidal que xa levan moitas temporadas e tal, pero ese sería o primeiro representante. Pero a partir da sétima ficha está Jorge Martínez que é junior de segundo año, está Xián Quintela, que é junior de segundo ano, está Antonio Loira, que é junior de segundo ano, está Xune, que é outro junior de segundo ano, e xa hai tres cadetes, Martín, que é un xogador que está ca selección galega, e despois os hermanos Carballidos, Leo e Guille, tamén cadetes, e que hacen todos os entrenamentos semanales con nós, e que, bueno, que se ir preparando o relevo, pero xa que nun partido, pois, haxa 5 ou 6 fichas de xogadores de canteira, pois é moi importante para nós, porque iso é o que vai garantizar o futuro e o que vai dar ilusión ao resto de xogadores do club de que se pode chegar arriba, non? Pois eso é importante, que haxa reposto, que cheguen xogadores das categorías base, porque sempre é complicado fichar, sobre todo en estas categorías, en esta terceira federación. O importante é que o equipo pois consiga manterse ao longo destes anos. Pois, Luís, quedamos aí pendentes dese partidazo esta fin de semana en Oburgo, no sábado a 7:30. Vai ser complicado, a ver se hai sorte, a ver se poden conseguir os puntos e sobre todo unha nova victoria, senón, pois logo haberá que loitar ante os que veñen por detrás. Sí, o partido con Siria é un partido de máxima rivalidade, xa é un derbi, non? De moitos anos. Este año os dos equipos estamos moi fortes, eles quizás teñen mellor plantilla que a nós, o máis longa, non? En canto a rotación, como decía antes, pois as rotaciones son moi xóvenes e isto ten su parte boa e su parte mala que é a falta de experiencia principalmente, non? Entón, vai ser un partido moi complicado, pero bueno, hai que xogalo, nos temos toda a ilusión do mundo de poder aspirar a esa cuarta plaza e o equipo que ven agora son eles e bueno, vamos a darlo todo para conseguir esa victoria, non? Despois, pois, xa pensaremos en León e xa pensaremos no resto do partido, porque incluso ainda non xogando ben estes dos partidos, non? Pois todavía, como decía antes, pois quedan enfrentamentos directos, pois nos vamos a xogar todavía con Salamanca, que sería outra oportunidade de recuperar. León tiene que xogar con Siria. Hai enfrentamentos duros para todo. Salamanca xoga con Oviedo, con Marín, bueno, León tiene que visitar Betanzos, que é unha cancha moi dura e moi fastidiada. Nos esta semana pasada pois gañábamos ali de 4 puntos, o sea que é un sitio difícil de ganar sempre. Entón, bueno, non se acabarían aquí as posibilidades, sería moi importante, un paso ao frente clarísimo, pero todavía quedarían 4 xornadas en las que hai moito bacalao que cortar, non? Pues temos un mes e medio por diante aproximadamente de partidos realmente interesantes e que seguro que podemos disfrutar. Luís Fraga, como sempre, moitísimas gracias por atendernos. Gracias a vos por dedicarnos este tempo. Gracias, un saúdo.